Lugo é auga, evento, gastronomía, paixón, folclore e xente. Estas son algunhas das grandes potencialidades turísticas da nosa provincia que a Deputación ten en conta para elaborar o primeiro plan estratégico de turismo da provincia. O organismo provincial buscará para a súa realización a participación de todos os actores implicados. Este plan establecerá os retos, as liñas estratégicas que as actuacións prioritarias para a provincia de Lugo e no horizonte, establecido no horizonte 2020, fará que aproximadamente con un orzamento de 400.000 euros xa para esta anualidade podamos xa participar, como digo, da súa execución. A Deputación deseñou un plan de consulta ao sector no que se inclúen a selección de 20 expertos no ámbito universitario profesional para recabar información. Tamén convocou 5 mesas de traballo nas que participarán ao redor de 200 entidades de toda a provincia. Comenzaremos mañá, día 7 de marzo, en Burela, coa participación de 35 entidades, entre museos, oficinas de turismo, clubes náuticos, asociacións culturais e de empresarios. E o xoves, día 9, terá lugar unha nova mesa de traballo en Vilalba coa colaboración de outros 20 colectivos. Ademais das mesas de traballo, o Goberno Provincial tamén realizará enquisas a través da rede, nas que os profesionais do sector turístico aportarán as súas opinións en temas tan variados como a sinalización, a accesibilidade ou promoción dos recursos. Todas estas accións permitirannos recadar datos que servirán para facer unha análise certeira do sector. Con esta diagnose previa, estaremos en condicións de definir as liñas estratégicas a elaborar para ese plan de acción, tanto globais para o conxunto da provincia como locais para cada un dos 4 xeodestinos lucenses. En paralelo ao remate do plan estratégico, no mes de xuño, crearase o Consello Sectorial de Turismo que se encargará de propoñer e coordinar as accións axeitadas para acabar coas carencias que definen o sector na provincia de Lugo.